O Choco, baixo as ondas da enseada de San Simón. Pois ben, señoráronas, estamos na Baía de Vigo. E só de vostede depende que poida coñecer os seus segredos. Jules Verne, 20.000 leguas baixo dos mares. A enseada de San Simón está situada no interior da ría de Vigo, protexida pola illa do mesmo nome, tamén coñecida como a Illa dos Pensamentos. A illa de San Simón está cargada de historias de templarios, de piratas, de misteriosos pecios. É principal escenario da batalla de Rande e testemunha de tesouros ocultos, dignos de ser ennovelados por Jules Verne. Nas súas máis de 2.200 hectáreas de superficie converxen ao longo do ano as augas doces dos ríos Verdugo, Oitabén e Albedosa Maceiras coa auga salgada do mar. Os ríos, igual que o mar, achegan gran cantidade de sedimentos e dan lugar a extensas áreas lamacentas na zona central e areosas no bordo litoral. O resultado é un hábitat moi especial, de carácter estuárico, con grandes variacións de salinidade e temperatura, no que flora e fauna sofren unhas condicións ambientais moi variables. A enseada actúa como unha trampa para os sedimentos. Aquí, unha fauna pouco coñecida acompaña a vieiras e voandeiras sobre un fondo de lama. Os candelabros de mar aproveitan a forte corrente para alimentarse. A esponxa figo, de cor alaranxada, chega a medir varios metros de longitude. A riqueza e a turbidez destas augas alimentan unha fauna propia doutras eras, onde as algas non prosperan pola escaseza de luz. A enseada de San Simón acoden cada ano para reproducirse salmóns, anguías e lampreas procedentes do Atlántico Norte. Estes incansables migradores forman parte deses tesouros que permanecen ocultos no seo das súas augas. Baixo Capitán Nemo e xunto aos mergulladores do Nautilus, habita de xeito moi discreto outro dos grandes tesouros que agocha a enseada. O Choco, que acode a ela todos os invernos para levar a cabo a súa reprodución. Este invertebrado é un dos moluscos cefalópodos mellor coñecidos, cuxas primeiras descricións foron realizadas por Aristóteles. O seu corpo é ovado e está rodeado por dúas aletas ondulantes. Ten 8 brazos con 4 fileiras de ventosas cada un e 2 tentáculos máis longos e retráctiles cos que capturan a súa presa. O seu ciclo de vida é de aproximadamente 2 anos e, aínda que un adulto pesa uns 2,5 kg, nalgunhas ocasións atópanse individuos de máis de 10. Unha cuncha interna de natureza calcaria mantén a rixidez do seu corpo e axúdao a controlar a flotabilidade ou estar separada por cámaras cheas de gas. A súa pel é un órgano prodixioso. Contén estruturas celulares chamadas cromatóforos que están controladas polo sistema nervioso e que lle permite adquirir unha enorme variedade cromática. Coñecidos como os reis da camuflaxe,
ademais de mudaren a súa coloración, poden modificar a textura da pel. O abano de deseños e texturas é tan amplo que actúa como sistema de comunicación entre eles e tamén con outras especies, as que non dubidan advertir cando se sente ameazado. Carece de visión en cor, pero os seus ollos son tan complexos como aos de calquera vertebrado. Ten unha pupila en forma de W que se dilata en condicións de baixa luminosidade e a cada un campo de visión de 180 graus. Son expertos nadadores, dominan 2 estilos. Empregan a natación mediante ondulacións das súas aletas laterais con suaves contraccións do sifón para avanzar cara adiante e para a busca de alimento ou de parella. Pero cando se atopan en perigo, recorren a propulsión a chorro, tomando a auga e expulsándoa fortemente polo sifón, orientando no sentido contrario da súa marcha. Este método proporciónalle unha rápida fuxida. En ocasións, acompaña este tipo de natación coa liberación de tinta negra que, ademais de irritar os ollos do seu depredador, enturba a auga e lles facilita a fuxida. A súa dieta compóñena fundamentalmente crustáceos, peixes e anélidos, pero se as circunstancias o requiren, aliméntanse de conxéneres de menor tamaño moi ricos en proteínas. Grazas a un desenvolvido sistema sensorial, son capaces de detectar o movemento das súas presas ou depredadores e reaccionar nun instante. Mesmo en total escuridade. As estratexias de caza varían segundo a especie que vai a capturar. A habitual é a emboscada, pousado no fondo totalmente camuflado, agarda con paciencia a que a presa se achegue para proxectar os seus tentáculos. Outro método é o axexo. Nada polo fondo ata que localiza unha presa e abalánzase frontalmente sobre ela. Para a caza do cangrexo emprega esta técnica, pero polo seu flanco traseiro, co fin de evitar as súas perigosas tenaces. Os tentáculos prénsiles teñen nos seus extremos unhas mazas con ventosas. Con elas captura a súa presa e leva á boca. Unha vez atrapada, inxéctalle unha saliva paralizante. Na boca posúe un potente bico de quitina, coñecido como bico de papagayo, co que é capaz de triturar cangrexos e outros crustáceos. Unha lingua dentada ou rádula recolle os restos de tecido esgazados polo bico. Teñen sexos separados. O seu período reprodutivo no litoral galego comeza no inverno. Un dos seus hábitats preferidos para a posta dos ovos son as pradeiras de ceba ou zostera atlántica, de elevado valor ecolóxico. Baixo as ricas augas da enseada de San Simón, extensas pradeiras de zostera serven de refuxo e favorecen a reprodución, a incubación e o desenvolvemento dos chocos. Durante o cortexo, o macho vístese de gala para seducir a femia, adoptando un patrón de formas e de coloración semellante ao das cebras. Son frecuentes as disputas por fecundar unha femia. O macho de choco trata de afastar os seus competidores amosando debuxos específicos e adoptando posturas intimidatorias. O macho gañador aproxímase á femia e acaricia repetidamente cos seus brazos. Tralos aloumiños, abrázanse frontalmente e o macho transfire os seus espermatóforos á femia mediante un brazo modificado. A femia garda os paquetes espermáticos nunhas cavidades situadas arredor da boca.
No momento da posta, a femia entrelaza os ovos un a un sobre os talos de zostera. Pon un ovo cada 3 minutos e medio. Pode chegar a poñer 2000 ovos nun só período reprodutivo. Despois da posta, macho e femia permanecen xuntos e así morren, tralo único período reprodutivo da súa vida. Algún habitante da enseada viuse afectado por tanta actividade reprodutiva, como este despistado cabaliño de mar que moraba entre a zostera. Corenta días máis tarde, prodúcese a eclosión dos ovos e nace un xuvenil totalmente formado, de aproximadamente 1 centímetro de lonxitude, capaz de cazar pequenos peixes e crustáceos. Se presenta unha alta capacidade mimética e unha gran voracidade. A medida que vai medrando, diríxese a zonas máis externas da ría ata facerse adulto. Se consegue evitar os seus depredadores, este pequeno choco volverá ás pradeiras de zostera onde naceu, a procura de parella para reproducirse. O trasmallo é o método de captura empregado polos pescadores de choco, denominado así porque está formado por 3 mallas de rede dispostas paralelamente. Antigamente empregaban un método coñecido como femieiro, xa en desuso. Os pescadores aproveitaban a atracción que sente o macho do choco pola súa parella para usala como reclamo. A enseada de San Simón é un espazo moi humanizado. A pesca, o marisqueo e os cultivos mariños exercen unha grande influencia sobre o medio mariño. 77 bateas permanecen ancoradas ao seu fondo e delas penduran as cordas nas que se cría o bivalvo máis popular de Galicia. As bateas son verdadeiros arrecifes flotantes onde centos de especies viven acompañando o mexillón. Outros bivalvos, como a ameixa e o berberecho, son obxecto dunha intensa explotación. A extracción destes mariscos realízase con raños e legóns de maneira manual. Ao remexer o fondo mariño, vense afectadas as pradeiras de zostera, hábitat preferido do choco. Para solucionar este problema, os pescadores depositan polas de piñeiro que simulan os talos de zostera para que as femias poidan depositar os seus ovos. Mariscadores e mariscadoras organízanse para manter os seus bancos marisqueiros, a forza de intensos traballos de repoboación e de coidado dos parques. O municipio de Redondela, popularmente coñecido como Vila Choqueira, contribuíu en gran medida a valorizar este cefalópodo. Na lonxa e no mercado, móstrase con orgullo o choco acabado de pescar na enseada. É tradición celebrar a mediados de maio unha multitudinaria festa na súa honra. Unha das máis importantes do sur de Galicia, que reúne unhas 30.000 persoas. De recoñecida zona é o típico concurso de receitas co choco como principal ingrediente, que enxalza o potencial gastronómico e cultural
dunha vila relacionada historicamente con este extraordinario molusco cefalópodo. O capitán Nemo convidounos a coñecer os segredos que agocha a ría de Vigo. Os mergulladores do Nautilus lograron recuperar algún dos tesouros de galeóns afundidos e, entre os restos destes misteriosos pecios, segue a se ocultar outro gran tesouro con denominación de orixe: o Choco de Redondela.